Outro día, mirando unha película, había unha señora que levaba moito tempo nunha cadeira de rodas. Lle encantaba montar a cabalo e, precisamente, montando a cabalo, tivera un accidente e dende aquel día estaba en cadeira de rodas. E un día lle dixo ao seu marido que hoxe quero volver a intentar a montar a cabalo. O marido lle dixo que era moi perigoso, moi arriscado, que non sabía que iba a pasar se facía ese intento. E ela lle contestou algo moi sabio: non sei que vai pasar se intento montar a cabalo. O que sí sei é que pasará se non o intento. Non sei que vai pasar, amigos e amigas, se vamos porta por porta, se vamos barrio por barrio, se vamos home e muller por home e muller explicándolle que hai alternativa, ilusionándoos porque esta cidade pode seguir cara adiante. Non sei que vai pasar. Se nos implicamos verdadeiramente de aquí a maio en explicar o noso proxecto, en explicar no que creemos e polo que vimos traballando e loitando dende o BNG dende sempre. Non sei que vai pasar, pero sí sei que como non o fagamos, esta cidade non vai avanzar, porque temos demostrado dende Lois Pérez Castrillo ata Santi Domínguez, dende o primeiro concelleiro e concelleira hasta destes 4 anos, temos demostrado que con nós a cidade avanza. Eu tamén, amigos e amigas, me comprometo con Galiza, con Vigo e co proxecto do BNG. Ilusión, forza, porque imos gañar. Grazas.